Levo 23 anos vivindo en Ourense. Aquí coñecín o meu marido, formei unha familia. A verdade é que a cidade me encanta, mais a unha tiranlle as raíces e cada ano volvo a Irlanda a ver a miña familia. Hai 9 anos trasplantaronme do corazón e isto cambiache a vida. O medo, a inseguridade, a depresión foron quedando atrás gracias a unha pronta melloría e a un bo pronóstico médico. Isto fíxome sentir optimista de cara ao futuro. O de menos eran a cantidade de revisións médicas ás que tiña que ir. As probas, os informes médicos. Tiña tanta documentación que tiven que habilitar unha zona na miña casa para guardalo todo e telo a man por se me pasaba algo. A medida que as revisións deixaron de ser tan seguidas, gañei en confianza, en seguridade. Comecei a esquecer polo que pasara. Volvín querer moverme, viaxar, pero aí fun consciente de que nada volvería a ser igual. Agora na miña maleta tiña que deixar un sitio para o meu corazón. Estaba a miña roupa, os meus traxes de baño, o meu secador e todos os meus informes, por se me ocorría algo. Pero desde 2016 todo cambiou para esta galega. Con realidades como E-Saúde, síntome orgullosa de pertencer a unha comunidade como Galicia. Agora sí, agora a miña vida volve ser como antes. Agora só preciso isto. Algo que xa era indispensable na miña vida, pero nunca pensei que chegaría a significar tanto, nin que me facilitaría tanto o meu día a día. Con este aparato e con conexión a internet, podo acceder a unha plataforma web que me permite consultar a miña historia clínica. Xa non preciso levar unha maleta para levar enriba os meus documentos permanentemente, os meus informes, os resultados. Ademais, podo ter contacto directo con asociacións, con a escola de pacientes ou ter acceso a publicacións de interese para min. Tamén me ofrece información validada por profesionais sobre a miña enfermidade, recomendacións sobre nutrición, actividade física. Podo xestionar as citas médicas e os meus tratamentos sen esforzo. E mesmo me animei a participar nunha comunidade con outros trasplantados. Con eles comparto inquietudes, recomendacións, consellos. Como me convertín nunha experta, gracias ao acceso delegado de E-Saúde, tamén podo xestionar as citas médicas dos meus fillos. Agora sí podo levar unha vida normal e gozar